Bos días, estamos con Xiana da Adega Chao do Couso na Pobra de Trives, que pertence á Denominación de Orixe Ribeira Sacra. Bos días, Xiana. Hola, bos días. Queríamos preguntarche, que creo que estades xa coa poda a tope, cando iniciou, como ides? Bueno, pues de momento levamos pouquiño, empezamos este mes de xaneiro. De momento levaremos o millor unha hectárea podada, e na nos quedan outras, bueno, 3,5 máis ou menos. Nada, empezando, xa poñéndonos máis obra. Canto prevedes que vos leve realizar todo este traballo? Pois eu calculo que hasta finales de febreiro, máis ou menos. Cantos sodes? Pois na bodega son eu, o que pase que pa poda si que contrato xente. Neste momento teño a 3 personas podando. O proceso da poda, desde logo, é importante porque é como unha primeira fase da colleita do ano que ven. Entón, bueno, hai quen di que poda calqueira, sin embargo, tamén hai quen di que todo un arte. Como definirías ti? Bueno, eu sempre oi na miña casa que o primeiro en podar foi un burro. Entonces, eu que sei, supoño que todo o mundo pode aprender a podar. Non tampouco é unha cousa tan complicada. Cuáles son as... o máis importante que debemos saber para podar, en que consiste ou que obxectivo ten? A poda é o principio, non? Aquí empeza o ano da cepa. Entonces hai que sacarlle pois todo, eu sacolle todo o que queda por debaixo e despois deixolle pa que broten as novas ramas. Eu entendo que en cada zona e cada persona fai unha poda diferente, de en función de cuantos nudos lle deixes, de cuantas cabezas. Eu o que lle deixo máis ou menos, isto está en espaldera, entonces eu o que lle deixo son 3 por vara. Claro, entendo que tamén hai diferencia entre viñedos novos. Eu creo que ti na túa de gates cepas novas e cepas bellas. Eso influe na poda, ou igual que tamén a variedade? Sí, a ver, eu fago diferentes podas dependendo da variedade. E despois tamén no modo en que estén as cepas. Por exemplo, estas que están así, están en espaldera, pero teño unhas novas que plantei aí que non me dá pa poñelas así, entonces poñoas en vaso. E as cepas bellas, a maioría que hai aquí, a poda é en vaso. Despois, por exemplo, hai algunhas variedades que en vez de facerlle esta poda, fago a poda en vara, que deixar unha vara larga. Entonces vai un pouco así en función. Unha vez desto xa, máis ou menos, guías a cepa pa que crezca dunha forma e a produción que vaya dunha forma. E o cambio meteorológico, xeadas e demais, influe na poda desde fai uns anos ata agora? Bueno, eu creo que... non o sei. Eu é que a poda teño que facela cando teño que facela. Eu normalmente a xente que ten pouquiño digo que tampouco teña prisa. Que o mes que ven está ben para podar. Claro. Tampouco que teño unha xeada sempre hai, entonces. Vos, o falar de bodegas con moitas hectáreas non é o mismo que unha poda familiar. Fijades vos na lúa como se facía antiguamente, que decían que na vella non se debía podar e... Sí, no, eu non. Porque se me fijo nas lunas non acabo na vida. Entonces eu cando empezo miro de facela toda a seguir. Hasta acabar. E sellades, ou según vades cortando as varas, hai veces que se sella para evitar que entre auga ou... No, eu non as sello. Eu quedan así, tal cual está. E desde neste inicio podes prever como vai ser o ano vindeiro? No. Non podo prever nada, porque como todo vai en función do tempo, non sei, eu só espero que non sexa moi cruel e veña o tempo un pouco o xeito, porque últimamente, pues, entre que veñen as xeadas tarde, no Brau, aquí ao ser montaña, que hai moitas tormentas, pues, vai a ir en función deso. Cando empeza a gromar agora, unha vez que podades, os primeiros brotes,
En que mes máis ou menos saldría? Vai un pouco en función do tempo. Se si ven un tempo moi caluroso, pois pues agroman antes que si ven máis frío. Normalmente a finales de marzo ou así xa empezan. Estes últimos anos, bueno, depende, porque o ano pasado comparado co anterior agromou máis tarde, bastante máis. Pero claro, o ano que viñera esa xeada tan grande, a 27 de abril que fora, estaba todo agromado, a xeada do 27 de abril fastidiou todo. Entonces, é un pouco así incertidumbre, ¿no? Nunca se sabe como che vai vir. Pero bueno, é o que hai. Bueno, estamos aquí en plena montaña e non que en Ribeira Sacra, con algo menos de grados que no alto da serra, pero non deixa de ser tamén un placer virte para aquí cada mañán solo co ruido da natureza de fondo, non hai nada máis. Sí. Como se leva eso? Levo estupendamente a ben poder vivir e poder traballar sin mascarilla. O mellor do mundo. Sempre o digo que sempre me gustou e para mí sempre foi terapia, ¿no? Vir para aquí. E agora, desde que empezou o tema coronavirus, ainda máis. Porque ao final estou eu aquí sola e non molesto a naide me molesta a min, estou tranquila. Bueno, ben.